Oxe pola tarde tivo lugar na Casa da Cultura de Chantada a presentación do primeiro Festival Internacional de Xadrez que terá lugar esta fin de semana na Vila Chantadina. O acto acudiu o alcalde Manuel Varela xunto ao Concelleiro de Deportes Castor Novoa e como non os responsables da súa organización. A introdución deixámola da mando alcalde. Está se vendo o que está dando de sí si o Xadrez en Chantada. Si fai unhos anos se xugaba eh, dunha maneira... Mmm... Eh, pois eu diría que aficionado total, ahora non hai máis que de vez en cando mirar nos medios de comunicación e ver en que posto está deixando a chantada, pois pues gracias precisamente ao xedrez. Pero en todo caso, agradecer esa boa colaboración que tedes cos paisenar de chantada para iniciar os nenos eh, nesta actividade. Penso que estades traballando un pouco en colaboración casas escolas deportivas, cosa que me agrada enormemente, nos pola nosa banda e inda que se está a atravesar a etapa que estamos a atravesar todos económica, pois pues probablemente non podamos facer grandes esforzos nese eido, pero mmm, o que está claro é que por nosa parte va a desater o máximo apoio posible para desarrollar esta actividade. A continuación falou Alejandro Hoffman, coordinador xeral do evento de Gran Mestre, unha peza clave neste encontro no que participarán varios grandes mestres de todo o mundo e contará tamén co campeón galego de xedrez. ...una competencia muy dura para hacer un torneo muy modesto... ...que es la primera edición de este festival... ...pero que esperamos que vaya creciendo con los años... ...arrancamos desde la sencillez, desde un torneo... ...con no muchos premios, pequeño pero muy... ...afectuoso con los jugadores... ...tenemos actividades programadas gracias al concelio... ...unas excursiones el domingo a la mañana y senderismo... ...tenemos actividades programadas... ...gracias al pub Carambola el sábado a la noche... y por supuesto actividades ajedrecísticas todo el sábado e el domingo a partir de las 5 de la tarde que pasaremos a jugar en bodega Vía Romana. Unha serie de actividades que desexan que resulte de interese para a xente de chantada, a chegada ou non a este mundo. Sen dúbida, unha boa oportunidade para coñecelo. Hoffman resalta tamén a importancia que o festival ten para os xogadores chantadinos. E moi importante tamén para nosos jogadores que vienen de un año moi bueno, nosos chicos Tenemos la campeona gallega sub10, nuestros chicos subieron de tercera a segunda categoría y nuestros grandes subieron de primera a División do Norte, que es la división máxima en Galicia y entonces muy importante medir fuerzas ahora con los jugadores duros de afuera. También contamos coa intervención de Anxo Boán, director do Círculo 89 de Xadrez, que en recorda os pasos de gigante que esta actividade deu na vila Chantadina. Eh, de de culminación dunha etapa do xadrez que subiu desde a base onde eh, a viceversa, que onde casi non se practicaba, ahora colle e pasou a practicar como aficionados a unha época de, de creación do club. Oxe seguimos sendo aficionados, quizás outro nivel competitivo e deportivo, pero creo que a dimensión do club hacia, hacia xa non só as xeos adultos, senón hacia os chavales que en colaboración coas escolas deportivas que sempre tivemos o apoio eh, que necesitamos, pois eh, fixose que os rapaces eh, de alguma maneira que desconocían casi as reglas deste, deste xogo, hoxe un día exista un gran número de rapaces que practican este, este deporte que... Dende a organización agradecen o apoio dado polo propio Concello, a Deputación e a Federación Galega de Xadrez así como aos diversos patrocinios. E la verdad que tenemos que agradecer claramente a Auga Bella e a Vía Romana el esfuerzo tan grande que han hecho para que se pueda celebrar este evento, lo primero que, que me gustaría dejar bien claro, aparte de también otros colaboradores, pero principalmente a Auga Bella e Vía Romana. Enrique Rojo aprovechó para animarnos a los cativos a iniciarse en este deporte con intención de poder ofertar próximamente ajedrez para adultos en las escuelas deportivas. Eh, queremos hacer una eh, clase de ajedrez para adultos y nos está el otro día nos sorprendió cuando ocho mujeres, así como digo yo, que ya no cumplían los 75 años, aparecieron y con una, una ilusión terrible por aprender a jugar ajedrez entonces eh, animo a, a otra población y gente de esas edades o menores o como quieran para que se animen también los martes a las ocho y media de la, de la tarde en el local de al lado junto al tanatorio del, de calvo que es un, el bajo de amarante ya se ve a la entrada eh, los tableros de ajedrez